Hola, son Paula Boga, son enfermera. E vou vos explicar como temos que facer unha proba rápida de antíxenos con saliva para nenos e nenas entre 5 e 11 anos que xa tedes na vosa farmacia presentando a tarxeta sanitaria. É moi sencillo. Lembra de lavar as mans con agua ou xabrón ou sinal usamos xel hidroalcohólico. Abrimos a caixinha. Temos as instruccións aquí que podedes mirar con calma na casa. E veñen varias partes. Este é o test. Este é o embudiño. Unha pequena pipeta que poñemos así neste burato para que quede dereita. E temos despois este é o aplicador que temos que usar para botar a mostra no test e este o que lle chamamos buffer. E nos trae unha bolsinha para cando rematemos poder desbotalo na basura. Abrimos o noso test. E agora íbamos a facer unha mostra de como recollemos a mostra de saliva para facer o noso test de antíxeno rápido. Temos aquí a Mario que nos vai axudar, verdad Mario? E é moi sencillo. Collemos o noso tubo pipeta, poñemoslle o funil, ten unha pequena rosca, é moi fácil de usar. Aí está. Ten que ser a primeira hora da mañán preferiblemente ou polo menos levar 10 minutos sin comer, vale? Sin lavar os dentes e sin facer nada de nada. Vas a toser 5 veces así, forte, veña. Vale, e agora, fai como que faz moita saliva na boca, coa lingua, presionas un poquinho tal, sí? Ou pensas en cousas ricas, vale? E botas maqui saliva, aquí tens que quitar a mascarilla, Mario, aí estás. Moi ben, un poquinho máis, Mario. Un poquinho máis, a ver se eres capaz. Moi ben. Bueno, a mostra de saliva ten que chegar máis ou menos a esta liña. Cando chega hasta aquí, podemos retirar o funil, desenroscamos con facilidade, suavemente, e poñémolo no burato que ten para isto. E collemos o buffer, que está aquí, abrímolo. Botamos o buffer no líquido. Mezclámolo ca saliva, xuntamos todo. Mezclamos suavemente 10-15 veces o buffer ca saliva. O tubo moi flexible, mezcla ben. Collemos a tapiña e que insertamos no tubo. E agora vamos a precisar o test. Depositamos dúas gotas donde pon S de saliva. Dúas gotiñas, unha e dúas. E agora esperamos. Vai absorber o líquido por aquí e debemos obter sempre donde ponga C, que é o control, unha raya. Unha raya en control é negativo, dúas rayas, ou seja, unha raya en test e outra en control, positivo. Unha raya sola en test sería anulado, algo fallou aí. Se o noso test é negativo, lembrade seguir mantendo as medidas de seguridade. Se o test é positivo, de momento quedade confinados. Chamades o 881-540045 e citaramos para unha PCR. A PCR será a confirmación do noso positivo. O médico de cabeceira poderse contacte con vos e vos dará as instruccións de seguridade. Por rematar o noso test, desbotamos todo na bolsinha que trae para refugallo no lixo. Lembra de manter as medidas anti-Covid e, sobre todo, bon Nadal e con moita sentidiña.